Bos días, empezamos. Bueno, moi bos días. Gracias por asistir a esta comparecencia que hoxe fago dende aquí, dende a sede da Xunta en San Caetano. Saben que todos estes días as comparecencias foron desde os centros de coordinación que siguen funcionando al pleno rendemento de Santiago e o de Ourense, que visitarei esta tarde, pero esta mañán a razón de estar aquí é que acabamos de manter, inda continúa pechando algún fleco, unha reunión, como estábamos anunciando estes días, para poñer en marcha todo o proceso administrativo e todo o proceso que é necesario para arbitrar dende a Xunta de Galicia canto antes as axudas que van ser, sin ningunha dúbida, necesarias unha vez que fagamos a labor fundamental, o máis urxente, o máis importante, que é extinguir os lumes. Por lo tanto, agradézolle a todos os funcionarios, os responsables das diferentes consellerías, que, lóxicamente, a maioría nestas datas estaban de vacacións, que as interrumpiran e que non tuvieran ningunha dúbida en incorporarse aos seus postos de traballo para traballar arreo durante estes días, ter as convocatorias preparadas canto antes. A intención, xa lles adianto, hoxe comezou todo este traballo, e durante a semana que vén convocar un congreso extraordinario da Xunta de Galicia para poder lanzar estas axudas e que canto antes, con independencia das valoracións que haxa que ir facendo, os damnificados poidan acceder a elas. Por lo tanto, poñémonos a traballar ahora. Este congreso, ademais, este consello, a intención é que se celebre na cidade de Ourense, que é donde se están producindo nesa provincia, como todos sabemos, os maiores danos. Xa digo, a semana que vén a Xunta de Galicia lanzará as axudas para os damnificados. En paralelo, continuamos cos labores de extinción e, como sempre, se lles parece, o que vou facer é darlles unha actualización do estado nestes momentos. Neste momento temos 9 incendios activos, todos eles, como nestes últimos días, localizados na provincia de Ourense. Quedou estabilizado xa o incendio que se producira hai un par de días en San Cibrao, en Rante, en San Cibrao das Viñas, e quedou xa definitivamente, dáse por extinguido o incendio que se producira en Toques, na provincia da Coruña. Os dous lumes dos 9 que están activos en Ourense que máis siguen preocupando os servizos de extinción son os de Larouco e Carballeda de Avia. Nestes momentos son os que teñen peor evolución e, polo tanto, onde se están centrando especialmente os esforzos dos servicios de extinción. Non hai ningunha persoa en situación de evacuada nestes momentos. Sí que se está producindo algún confinamento por razóns de precaución puntual e non descartamos que ao longo do día fose necesario evacuacións, agardamos que non, se fose necesario, por suposto, se faría, e sí probablemente algún confinamento puntual. Non hai tampouco nestes momentos ningunha estrada de alta capacidade, ningunha vía de alta capacidade cortada ao tráfico. E nas vindeiras horas está previsto que se celebre unha reunión para a toma de decisión, toma definitiva, sobre o restablecemento do servizo ferroviario, das conexións ferroviarias entre Galicia e a Meseta. Dixemos estes días que, en canto a razóns de que non exista tráfico, son seguridade para os viaxeiros e, polo tanto, en canto esta seguridade este garantida, eso é o que se vai avaliar na reunión inminente que se vai celebrar, si así fora, que vaya que sí, se restablecería hoxe mesmo o servizo ferroviario. Sigue a traballar na extinción destes incendios en Ourense unha cantidade moi importante de efectivos, máis de 1.000 efectivos traballando por terra, servizos de extinción, 30 medios aéreos, hoxe afortunadamente poideron voar dende primeira hora da mañán, por lo tanto están operativos dende o principio, ao contrario do que pasou nalgunhas zonas estes días, por razón do fume que impedía o seu despegue das bases, principalmente. Siguen traballando moitísimos efectivos das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, Policía Autonómica, policías locais, Protección Civil, medios sanitarios, por suposto o persoal que está traballando nos centros de coordinación, tanto en Santiago a nivel autonómico, especialmente en Ourense, levan moitos días, moitísimo esforzo, moitísima tensión, moitísimo traballo, A todos eles, moitísimas gracias. Nas últimas horas se teñen incorporado 200 efectivos do Exército de Terra para labores de apoio, como solicitamos, ás forzas e corpos de seguridade do Estado á hora de facer evacuacións, manexo de persoal, ordenación do tráfico en vías, todo ese labor de apoio. Incorporáronse tamén 4 operadores de máquinas para traballar en cortafuegos, en cortalumes, en contras a incendios, todo o que é necesario facer con esas máquinas. Hoxe está previsto que se incorporen 3 bulldozers do Exército de Terra tamén, e tamén dispoñemos xa de distinto material de intendencia, autobuses, grupos electróxenos e algúns camións. Agradecemos este envío e tamén ao mesmo tempo digo con toda a franqueza e a ausencia de confrontación, pero tamén urxencia na petición, decimos que non son dabondo. Coñécense as peticións da Xunta de Galicia, están perfectamente reflectidas, porque así se nos pediu xa formalmente, antes de palabra, pero xa formalmente vai haber agora 3 días e, polo tanto, os motobombas de extinción, os operadores de maquinaria que fan falta, os zapadores, a maquinaria pesada, os medios aéreos, todo iso sigue pendiente. Polo tanto, onte mesmo, ustedes puideron escoitalo, tanto o presidente do goberno públicamente na súa comparecencia como internamente na longa reunión que mantivemos, se nos dixo que todo aquelo que fora necesario se nos enviaría. Falouse tamén de reforzos procedentes do Mecanismo de Solidaridade Europea. A día de hoxe, neste momento, non está operando ningún, polo menos en Galicia. Os únicos medios que Galicia poido ter traballando aquí, procedentes dese mecanismo de solidaridade, foron os 2 hidravións Foca de Francia, que estiveron traballando aquí, como xa dixemos ademais, durante 24 horas en total, unha tarde completa e unha mañán completa, xa se retiraron a Francia hai días, e a día de hoxe, neste momento, esperemos que esta situación cambie, non hai ningún medio de outro país traballando nos incendios galegos. Por lo tanto, necesitamos que esta incorporación se produza de inmediato, sin máis dilacións. Eu lle decía onte ao presidente do Goberno, isto non é unha petición para dentro de 3 ou 4 días. A situación complicada se está producindo agora. Esperemos que vaya mellorando, pero agora sigue sendo unha situación complicada e, polo tanto, os medios non poden seguir chegando a contagotas. E si existen, como teñen que existir, a lo largo de todos os destacamentos, as unidades do exército que están en todo o país, sobre todo en zonas onde non están producindo incendios, estos medios deberían estar aquí xa e agardamos que estén canto antes, sin máis dilacións. Os necesitamos xa, neste momento, xa para onte, hoxe, e supoño que, por desgracia, nas vindeiras horas tamén. Se hai medios sin mobilizar, ninguén entendería que non este xa traballando contra o lume. As previsións meteorolóxicas, afortunadamente, danos un pequeno respiro, polo menos non son tan complicadas e tan pouco esperanzadoras como todos estes días que acabamos de pasar. Hai unha previsión, se está producindo xa, inda leve de baixada de temperaturas, un alivio térmico, especialmente durante a noite, o cal axuda moito para evitar o que se estivo producindo estes días, incendios, sobre todo nos primeiros días, cando aínda non tiña moito tamaño, que se daban prácticamente por apagados e que revivían outra vez coas altísimas temperaturas e co vento en canto empezaba a elevarse un pouco, en canto chegaban as horas centrais do día. Por lo tanto, isto é unha ventana de oportunidade que imos intentar aproveitar con todas as forzas, intentar xa empezar a ver un pouco de luz ao final do túnel despois de todos estes días tan complicados que aínda o siguen sendo, pero agora, polo menos, as previsións meteorolóxicas, é certo que non hai previsións de chuvia prácticamente, ou hai moi pouca, pero xa o alivio térmico, polo menos comparado co que estivemos sufrindo estes días, xa é algo que ten que axudar. Decía que isto respecto ao estado dos lumes. Respecto ás axudas, que decía que foi o motivo da reunión que acabamos de manter, é necesario, farémolo ahora, en canto acabe a extinción, cuantificar os danos e de inmediato dar axudas para resarcir os damnificados, axudarlles a que recuperen todo aquelo que perderon. Esta mesma celeridade que a Xunta de Galicia, como é a súa obriga, se autoimpón, é o que temos que facer, non é ni máis ni menos que a nosa obriga, é o que lle pedimos ao resto das administracións. Onte o presidente do Goberno comprometeuse públicamente, e insisto tamén na reunión que mantivemos a porta pechada, a arbitrar axudas moi rápido. E díxome que, por desgracia, o Estado tamén tivera que facelo. Ultimamente máis ocasións, saben como facelo? Pois perfecto. O único que esperamos, igual que nós teremos que demostrarlo, esperamos que o Estado faga tamén e o resto de administracións, tamén locais, que se teñen que implicar nesta recuperación. Xa digo que nós teremos a vindeira semana un consello extraordinario en Ourense e agardo, insisto, que todo isto o fagan tamén o resto das administracións. Agora a Axencia Galega de Emerxencias fará, como noutros casos, o procedimento xa está arbitrado outras ocasións, unha evaluación, aínda que sexa unha primeira evaluación dos danos, para que as diferentes consellerías poidan proceder a facer as súas convocatorias e todo, insisto, se aprobe para que xa se abra o prazo de petición de axudas a partir da semana que vén. As axudas serán para paliar, como todo o mundo entende, os danos que se produciron. En principio, hai danos en explotacións forestais, agrícolas e gandeiras, hai danos en establecementos comerciais, industriais, turísticos, deportivos, ímolo ver agora en canto desaparezcan as lapas, hai danos en infraestructuras municipais, hai danos, por suposto, en vivendas, hai que falar tamén de aloxamentos provisionais mentras non se reparan esas vivendas, e tamén, moi importante, non o esquezamos, haberá que facer actuacións en donde se poida, que ogallá, perdón, se poida en moitos lugares, para restitución dos terreos que arderon. Arderon moitos viñedos, arderon moitos pastos. Estamos facendo xa, eso xa está en funcionamento, axudas de emerxencia, alimento aos gandeiros para que poidan alimentar o seu gando donde arderon eses pastos que os alimentaban, pero tamén intentaremos facer todas as actuacións de restitución do terreo que sexan posibles. Por lo tanto, seguimos traballando, isto nin moito menos se pode dar por pechado, están nove lumes activos, primeiro apagalo, seguir garantindo a seguridade das persoas, xa poñerse a traballar nas axudas, para poder arbitralas canto antes, hai que empezar a traballar nelas canto antes, hoxe foi o que empezamos a facer na Xunta de Galicia, e eu vou seguir, dende logo, cumprindo co meu deber, reclamándolle ao Goberno Central a incorporación dos efectivos solicitados e comprometidos, e reclamándolla para xa. Non vale dentro de 2 ou 3 días, non vale dentro dunha semana. Son necesarios xa e, polo tanto, non poden chegar a contagotas. Agradecemos o que xa chegou e esperamos que cheguen hoxe mesmo o comprometido que aínda non chegou. Moitas gracias e quedo á súa disposición. Plantea a Xunta subir o nivel 3 de alerta? Mire, isto xa o temos explicado, non é a primeira vez que se nos pregunta. Se o nivel 3 supusera máis aportación de medios e fora necesario para que se aportaran eses medios, eu non tería ningunha dúbida, pero primeiro non é necesario. Onte mesmo o presidente do Goberno decía que vai atender todas as solicitudes que está facendo a Xunta de Galicia, e estamos no nivel 2, polo tanto, sería incomprensible que se estiveran reservando medios á espera de que houbera un nivel 3. Son necesarios agora. E segundo, mire, a Xunta de Galicia ten persoal técnico moi cualificado para coordinar toda esta extinción é o que está facendo. Temos o mellor e máis recoñecido en moitos lugares de España, o mellor servicio de extinción de todas as comunidades autónomas. Tanto son os que coñecen o terreo, son os que coñecen os lugares, son os que coñecen incluso o comportamento do lume, coñecen todo o entorno, por tanto, o que necesitan son máis medios. E o que estamos pedindo. Levamos días pedindo, e non é necesario, nin moito menos. Aparte que se nos dixo que non había máis que os das Forzas Armadas que estamos reclamando agora mesmo, e polo tanto, por eso queremos que se pidan e que cheguen, queremos que se pidan, no, perdón, por eso estamos pedindo e queremos que cheguen canto antes. O nivel 3, recoñecido polo propio Goberno central, que sería quen tivera que facerse cargo, non suporía máis aportación de medios. E a coordinación da Xunta de Galicia agora mesmo está sendo realizada polos profesionais que mellor coñecen o terreo, mellor coñecen os lumes en Galicia e mellor están dirixindo. Aínda así podemos considerar que está o dispositivo de extinción de Galicia desbordado. Home, si vostede entende por desbordado a necesidade de máis medios, levamos moito tempo dicindo, igual que todos os sitios onde se están producindo lumes. Necesitamos máis medios? Sí, os estamos pedindo tamén. Están chegando a contagotas. Por tanto, isto é o que hai. Si alguén se está reservando medios esperando algún tipo de petición, non tería perdón e non tería explicación. Boa tarde, presidente. Boa Dúas tarde. cuestións. A primeira é de unhas críticas desde os sindicatos, que se critica que se estén solicitando máis medios a Madrid cando eles din que aquí había 200 prazas sin cubrir nos servicios de contraincendios, non? Que ten que dicir este respecto, se a situación era así. E a segunda é respecto ao Pladiga, que, bueno, xa é habitual, por dicirlo así, que sempre se aprobe pois en maio, xuño, cando o que se establece en teoría pola legislación é que tería que estar aprobado a finais do ano anterior. Entón, si isto non afecta tamén este atraso á loita contra os lumes, á planificación gracias. Sí, mire, cada un saberá o que ten que facer en cada momento. Neste momento eu lle agradezo os máis de 3.000 efectivos da Xunta de Galicia, efectivos do Servicio de Extinción Profesionais que estén traballando como están traballando. Non sei se pertencerán a sindicatos ou non pertencerán. Eles estén traballando e dando todo e deixándose a pel, que é o que creo que é o máis importante agora mesmo. Admitindo todas as críticas, xa chegará o momento de responsar a todas as críticas. Esa en concreto, yo podo decir que as prazas non cubertas eran prazas por baixas. Se están facendo chamamentos continuos para cubrir esas baixas. Tamén se están criticando eses chamamentos continuos. Mire, eu agora mesmo, respetando o labor sindical, respeto moito máis o traballo da xente que está no monte facendo o que ten que facer. E xa haberá tempo para respostar a todo eso con calma e con datos. O que lle podo dicir agora mesmo é que lle pode dar máis detalles á Consellería de Medio Rural, pero as vacantes que había eran por baixas que se están cubrindo. Respecto ao Pladiga, eu o que lle podo asegurar, a Pladiga é un plan que implica a todas as administracións. Sempre, todos os anos, tradicionalmente se aprobou nas mesmas datas. Eu o que lle podo dicir é que cando empezou a temporada de lumes, respecto á planificación, que eso é o Pladiga, un plan donde se establecen todos os medios e os mecanismos de coordinación, estaba todo perfectamente preparado. Presidente, dúas cousas. Non sei se hai unha primeira estimación despois da reunión de hoxe de a canto poderían achegarse ou polo menos que mínimo podería haber de danos que a Xunta tería que afrontar en axudas. E logo outra cuestión xa na clave política. Vostede falaba de que non era tempo de concentración, de confrontación. Onte, pouco despois da reunión da súa comparecencia conxunta co presidente do Goberno, o Partido Popular de Galicia colgaba un post na rede social X na que se lles vía aos dous e se dicía unha imagen dos presidentes, uno al mando, otro solo ocupa el cargo, no hace falta decir más, un post que pouco despois desaparecía. Quería saber a que se debía, quen tomou a decisión de poñelo, quen de quitalo e como se explica isto. Gracias. Sí, un momentiño. Sí, mire, no, é que estamos en situación 2 en toda unha provincia agora mesmo con 9 incendios, 9 lumes activos. Por lo tanto, o que empezamos agora é o traballo para facer esa valoración. Todavía hai, por desgracia, moitas hectáreas ardendo e a razón da reunión de hoxe é poñer en marcha todo, porque, lóxicamente, se tardamos días en poñelo en marcha, máis tardemos despois en facer as axudas. Non podo ter unha estimación agora mesmo. Van ser danos cuantiosos, como foron os incendios do 22, e que eu podo dicir é que a Xunta está á altura. Isto non quita, lóxicamente, que o resto de administracións teñan que facer o mesmo. Cando sexa posible, determinaremos coa maior exactitude posible cales son eses danos, a canto se elevan, en que consisten, e despois intentaremos entre todas as administracións resarcilos. O que lle podo dicir é que nós temos claro, xa o fixemos outras veces, que vai supoñer un desembolso económico para a Xunta de Galicia, pero que é un desembolso económico absolutamente necesario, e máis, imprescindible. Agora, que imos pedir a colaboración de outras administracións, e tamén está o tema de seguros privados que os hai, para resarcir as persoas que sufriron danos? Por suposto, o importante é que se resarza o dano xa a orixe, lóxicamente, e ademais aquí tamén hai outra cosa moi importante, que é a celeridade, que a veces pagar unha axuda, como ten feito o Goberno central, con 2, 3 anos despois de que se producira o incendio ou outro tipo de catástrofe, pois eso resta moita eficacia. Nós, aparte de intentar resarcir os danos, imos intentar facelo, e creo que seremos capaces, o fixemos outras veces, con rapidez e con moi pouca burocracia, ademais. Respecto á segunda pregunta, esta mañán preguntáronme, e cando me preguntaron eu non vira todavía, entenderán que onte foi outra vez un día complicado e, sinceramente, non Non vira o que colgara en redes sociais o meu partido, vino despois, o que xa estaba retirado, ben retirado está, efectivamente. Agora, porque ademais é que creo que é o momento. Eu onte probablemente había moitas cousas que algúns esperaban que lle dixera ao presidente do goberno e que probablemente noutro contexto serían bastante procedentes, no, respecto ás presencias ou á celeridade nos apoios. Pero creo que onte non era un momento para eso, moito menos de exteriorizalo públicamente máis alá do conveniente. O que lle interesa aos galegos ahora mesmo é que recibamos axuda e, polo tanto, que centremos todos os esforzos, incluso os comunicativos, en pedir que se nos envíe. Dito esto, estes días vimos provocacións directas, provocacións, faltas de empatía, dende o lugar de vacacións de algúns membros do goberno. Eu, dende logo, o meu partido, a xente que traballa comigo, eu non quero que caiga en eso. E se cae, que o rectifique inmediatamente. Moi ben, moitas gracias.